municipal que vai fechar o curso 2013-2014. Grazas por estar aquí. Isto é unha cousa que se di sempre, pero que é que realmente estamos agradecidos de que queramos compartir con nós este día. Bueno, non nos enredemos máis. Imos dar xa comezo coa actuación musical dos nenos máis pequenos do cole. Lembrade que para poder escoltarnos ben ten que haber moito silencio. Eles son pequenos, pero imos dar aplausos